O papel de Iceboiro, cun concelleiro antollase vital para calquera das dúas opcións que se disputan a alcaldía boirense, Partido Popular e Partido Socialista. Sabedor desa importancia, o veterano político Manuel Velo mantense forte á espera de que se teñan en conta as súas solicitudes. Aínda así, a pesar de manter conversas coas dúas bandas, ven máis probable un goberno progresista. O cambio de goberno en Boiro o deixa o pueblo de Boiro, non hai que... O alcalde do Partido Popular ten 7 concejales, hai 10 na oposición. Aquí a ciudadanía pediu un cambio. Estamos traballando eso, efectivamente eu estou invitado por ambas partes, pero, claro, non quero respetar a voluntad popular, porque son 10 concejales na oposición. Entón, aquí o que estamos negociando é a forma de como se vai a levar a cabo este traballo, porque non se trata de elegir alcalde solo, se trata de que despois funcione todo en favor dos ciudadanos, que hai que pensar que os ciudadanos son os primeiros que padecen os problemas e nos eligen para resolver os seus problemas. Eu non me importaría pactar co PP, eu sou un independente, eu non teño doctrinas de arriba, non teño intimidación de arriba, temos Iceboiro, un partido local, que podemos votar a uns ou outros tranquilamente, pero eu quero... Non me importa que fora o Partido Popular, pero o Partido Popular aquí en Boiro sempre corta a participación política. E sempre vai a deles. Segundo el, o seu apoio non se aferra á súa entrada no futuro goberno, senón que podería darse en base a un acordo de mínimos, deixando que o Partido Socialista goberne en minoría. O goberno pode ser monocolor, pode ser do PSOE. Non fai falta entrar no goberno para resolver os problemas de Boiro. O goberno ten 5 e o goberno os outros podemos plantear cousas para resolver e apoialas. Ese é o compromiso hasta o final. É que todos dependemos de todos. E aquí só cabe plantear problemas dos ciudadanos, por orden de prioridades, que non non se pode empezar a desfacer unha acera que ainda está ben, por non arreglarlle 4 baldosas, rompela e facer outra nova. Habrá que facer aceras onde non as teñen e arreglar esas. En fin, cousas razonables. Para Manuel Velo, a transparencia e a participación veciñal, o desenvolvemento urbanístico, a construción dunha residencia e un parque infantil cuberto ou a reapertura da radio municipal serían prioridades á hora de dar o seu apoio ao novo goberno.